desenvolvemento das súas ideas que despois o levaron a producir as súas teorías. E claro, eu aquí a foto fixen ás 6 da mañá, xa non podía dormir máis, salín a corretear por aí por estes acantilados. Estos son acantilados que son estratos de antigos fondos marinos. Hai 20 millóns de anos, estes son do Mioceno, teñen entre 5 e 20 millóns de anos. Hai 20 millóns de anos, ou ao menos, estes eran fondos marinos que despois o mar se retirou e despois o mar voltou e agora o mar está erosionando, entón saca a luz os fósiles tamén. E hai miles de fósiles. Isto é unha ostrea patagónica que é enorme, unha ostrea fósil. Entón, camiando por aquí, cando tes unha zona así de estratos con fósiles, é maravilloso ser consciente de que é un libro de historia, como dixía antes, xigante, ti podes ir camiando físicamente por as páxinas dese libro, pegando a historia que hai incidido. Pues, aquí hai que ser fósil, pero cambias de páxina, subes un pouco máis para arriba, estás en outro período da historia de esta parte do planeta, e tres outros animais que quedaron aí enganchados pues, cando morreron. E logo fun papi. Esta parte grande de aquí é un reducto da última glaciación que se chama o Gran Manto de Xeo da Mahoma. É un dos sitios máis doados do planeta para ver grandes glaciares. Esto e a Terra do Fogo, que está aquí hoxe. E aquí, pois é por primeira vez, bueno, xa vi glaciares en Suecia, en Noruega, ¿no? Pero non desta magnitude e tan certa. Unha das cousas maravillosas dos glaciares é a cor azul que ten os glaciares e os interiores. A neve, como sabedes, é blanca como a neve, aquí está. Pero os glaciares son dun azul intensísimo ás veces. A veces ten unhas cores azuis que parece mentira que poden ser tan fermosos. Esta é a razón. O xeo, isto é xeo. A neve é blanca, ten moitos espazos con ar. E esa estructura ten unhas propiedades ópticas que fai que reflicta toda a luz, todas as longitudes de onda. E cando se reflicte todas as longitudes de onda, temos unha prenda blanca como a de Borgo. E cando non se reflicte ninguna longitude de onda e se absorben todas as longitudes de onda, a prenda que é negra. E cando se reflicten, pois todas as longitudes, non, cando se absorben todas as longitudes de onda, excepto violeta, pois o que estamos vendo das cores das cousas é precisamente a longitud de onda que é rexeitada. É curioso, non? Estamos vendo que non quere esa cousa. E aquí pasa eso. O a neve, cando se compacta, convirtese en xeo. E o xeo perde as súas burbullas de ar, e esa estructura ten unhas propiedades ópticas distintas. Está feito que absorbe todas as longitudes de onda, as vermelhas, as verdes, por todo o resto, pero non absorbe o azul. Precisamente por eso vemos estos glaciares tan hermosos. Este é un glaciar que vi como este. Estamos aquí. Esto ten unha altura como a fachada do Obradoiro, que é a referencia que vos ir utilizando, porque se va a hacer todas as imágenes. É difícil, non tenes unha idea do grande que é este. Este pedacinho de xeo pois é como un camión de estes grandes, un trailer de estes que pon vehículo longo. E isto ten 30 km para o fondo, e parte dos quilómetros de ancho, e aí móvese, avanza, con a parte central, con 2 metros cada día. E como se está movendo, iso é un monstro xigante que ten vida propia. E esa vida propia a veces a podemos ver. Mirad, o azul, que se vai, está máis azul nas zonas que están máis revisadas. Por iso que vos decía agora, ten menos ar. Así que se te quedas mirando que este é outro glaciar, que está noutro sitio, que está na península, na A veces te quedas un rato mirando para un glaciar y pensarte, puede ser que usted el morón. Porque el respeto se vaya avanzando. Aquí va a ir hermanando de aquí. Y es grande, como yo. Gracias.
dificulta a explosión. Con lo que es, meten unos estrupidos enormes. Aquí no me está cayendo nada, pero es cuidado. Pero dentro de 140 kilómetros por hora, era una manera de dejar para atrás. Lo único que
templado es un deserto de Namib, pues aquí llegamos a la misma latitud y, como no puede ser de otra manera, hay un deserto. Por los libros de instrucción del planeta Terra, en la actualidad, pues hay que haber un deserto. Se volvió que nos llevaba al deserto de Atacama. Aquí tuvimos la parte alta del deserto de Atacama, que es, estamos ao lado dos Andes. E ao lado dos Andes había unha mistura de ecosistemas que facían máis atractivo. Aquí viaxamos tamén, alquilamos este coche, nos movimos entre 2.000 e 4.500 metros de altura. Eso é unha gana, porque eu non estaba, bueno, ele tampouco, pero ele levou moi ben a altitude. Sabes que cando estamos a punta altura hai menos oxígeno. As células todas no nosso corpo precisan oxígeno, pero sobre todo algo sistema nervioso. Si non tes oxígeno, te mareas. Podes hasta perder o conhecimento e logo tes un montón de cousas. ¿No? Si, podes ter moitos efectos da altitude. E eu aquí estaba moi mareado. Aquí non, pero aquí estábamos a lo que... Este é un ecosistema único que hai por esta zona de América, que son os salares. Aquí a auga chove nos Andes, arrastra sales, e logo se forman grandes pozas, a agua se evapora e a sal queda. Imaginade o de veces que se ten feito eso, porque aquí isto é o salar de Atacama. Isto non é neve e isto non é terra normal, isto é sal. Sal é xeso, son rochas que se chaman evaporitas, se forman así pola evaporación da agua. Sal xeso mesturada con este polvo volcánico, os volcáns que hai aí, ao lado, que están por cuanto agora, e que hai varios metros para baixo de sal. E donde está roto, donde o planeta se rompe, porque aquí hai moita actividade, hai moita actividade así orogénica, donde está roto, pues, o que tedes son montañas de sal. Si te chegas aquí, o que tedes eran estas estructuras preciosas de sal, aquí chove, cando estás, hai zonas no deserto de Atacama donde nunca choveu, non hai registro de que chovera nunca en tempos históricos. Pero aquí sí. E algo é, vai pulindo a sal, e llevo aí de outra forma tan bonita. Claro, aquí para comprobar que sobe a sal, que fixemos? Para estar seguro que era sal. Te pegamos un chupetón a montaña. Te pegamos unha chupada a montaña e era sal, sabes que na nosa lingua temos un sistema moi eficaz de detección de sal. Dos cinco tipos de receptores que temos na lingua, un deles detecta especificamente sodio. E detecta sodio porque é moi útil para a nosa supervivencia. Porque o sodio é importante para o funcionamento de moitas células entre as neuronas e precisamente por eso nos gustan os alimentos salados. Porque é un indicio de que esa cousa é boa para a nosa fisiología. Solo que na nosa sociedade actual nos pasamos un pouco por sal. Aquí chupando esta montaña onde desvemos. Hai algunhas lagoas que son hipersalinas, como todo esta sal. Esta auga ten moito sal e, polo tanto, moita densidade e, polo tanto, poden flotar por riba de todas as posibilidades. Hai tres aí, flotando, que é un que pasa tamén no mar Morse. Despois disto, de estar aquí na zona, aquí estamos como a 2.000 metros, subimos pero ao altiplano, e estes son os Andes, e subimos aquí aos 4.000 metros de altura. Esta é unha situación moi bonita. Hai toda unha serie de plantas e animais que son específicos de este ecosistema ou altiplano, pero, como os decía, eu estaba moi mareado disfrutando, pero sin saber moi ben se podía aguantar. Isto, aquí é unha combinación de 4 elementos que eran os que estábamos visitando aí, o altiplano, os Andes, un geyser, que é como unha fervedura explosiva da auga, cando a auga fría atópase de repente con rochas moi quentes, neste caso están quentes porque hai actividade volcánica que baixa. E como aquí estamos moi altos e hai pouca presión atmosférica, a auga ferve con menos temperatura que aquí, a probabilidade que estamos agora. Entón os geysers estaban botando, aquí hai un montón de geysers, estaban botando a auga. E estos son dous caberos, non? Son llamas, son parientes das llamas, son camélidos, non son llamas, son aquí, cando quero facer unha... Como se chama isto de iso? Unha profesión, cabalgata. Cando a cabalgata, a veces temos camélidos, que son
forzaron por o estreito de Bering, os seres humanos cruzamos de Siberia para América, e os caméricos cruzaron de América para Siberia. Os puños que se saluda aí. Pero os caméricos despois extinguíronse en América do Norte e permanecieron nas estepas de asiáticas, pero tamén baixaron. E hai caméricos en América do Sur, que son descendentes destes caméricos. Hai 4 tipos, 4 especies: as llamas, as vicuñas, os guanacos e as alpacas. Dúas son naturais e dúas son desenvolvidas polos seres humanos con esta selección xenética consciente que se paga. E sería Argentina. Entón, digamos que preguntamos a ustedes, nos dice, vai ser Juanito, Juanito Lobo. Dice Juan Solís, que é o señor que nos levou de Chile a Argentina cruzando por un camino, unha carretera que sube muitísimo. Aquí nos Andes está as montañas máis altas, aparte das que xa coñecedes do Himalaya. Sabedes que no Campeonato Mundial de Montañas todos os primeiros premios os levan as montañas que hai na zona do Himalaya, ¿no? En Asia. Pois, despois de todos os primeiros premios asiáticos, a seguinte montaña que non está aí é o Aconcagua, que está aquí. Todo está formado aí cerca do Aconcagua. E despois, pois, que eran todas as minas. A razón de que existan esta espiña dorsal en América do Sur dos Andes, a coñecedes ben, que hai dúas placas tectónicas que están tropezando unha contra a outra e só lugar a que o planeta, pois, forme estas terrarrugas, forme estas enrugas, hai xigantes, e dá lugar a montañas. O asunto é que os Andes teñen máis altura da que terían únicamente por este efecto de doblarse, por este pegamento, debido a que tamén hai todo ao longo dos Andes volcáns. É unha cadea de volcáns enorme. Entón, os volcáns crean máis planeta para arriba, crean máis montaña. E, de feito, esta zona con a que nos estamos cruzando, todo isto que vedes é rocha volcánica. Todas estas montañas, esta parte altísima dos Andes por os que pasábamos, non era realmente por os pegamentos, era por os volcáns que se fixeron, que, bueno, que teñen acontecido e siguen. E aquí tedes, por exemplo, mirad que vai ser aquí distintas erupcións, que logo están pegadas, por movimento volcánico. E chegamos a Brasil. Ahora cambiamos completamente. Pasamos do deserto a un mundo exuberante de natureza. Antes paramos nas cataratas do Iguazú. Aquí está a fronteira entre Argentina e Brasil. Estas cataratas estas coñecedes, porque xa acabei de entender esta charla, non? Estas cataratas son unha parte en donde podemos ver directamente a tarta da que vos falamos. Sabedes a tarta de erupción volcánica? Aquí vos dixen que había distintas erupcións volcánicas que foron construir unha tarta xigante de basalto. Pois, convirteron as cataratas do Iguazú e o río Iguazú vai roendo nas distintas capas desta tarta. Porque este basalto, isto é basalto, xa son capas de basalto, son restos desa erupción volcánica que tivo lugar hai 130 millóns de anos. Así que, se xa estiveste no Iguazú, se pasades por aí algún día, pois que estades vendo en directo as tripas desa erupción volcánica. Son enormes estas cataratas, é moi complicado facer unha foto, non sei que te vayas un avión por arriba, porque son demasiado grandes. E aí había xa unha zona xa tropical, estos lagartos que eran de un metro de longitud e andaban por aí por la zona de las cataratas. Aquí nos, o noso, en Brasil estivemos bastante tempo visitando distintos sitios, o noso interese era chegar ao Amazonas. Antes paramos en Río de Xaneiro, que é isto, e despois paramos en Salvador, da Bahía, que é unha cidade moi interesante porque ten unha mestura africano-americana moi rica. Os portugueses foron levando ao longo dos anos desde que comenzaron a aposentarse ali en Brasil a varios millóns de esclavos africanos. En Salvador de Bahía é unha cidade que agora viven os descendentes de uns 3 millóns de africanos que foron para ali. Entón, Salvador é como a capital africana da América do Sur. E non, cando chegamos isto aí, pero cando chegamos a Salvador, estaban preparándose para o carnaval. E o carnaval en Salvador é extraordinario no sentido de que é moi, non sei como dicir,
decir esta emoción que me dá. É que a mí me gusta moito a percusión. E en Salvador, o que fan son percorrer as ruas con bandas de percusión, e son centros de tambores coordinados, dándolle duda a percusión, e iso se teme en esta